Matsu puxo os pantalóns de 8 marzo. Vale certo é que Chimatsu puxo os zapatos de Koromatsu. É que Yoshimatsu lle rañou a cella ao pequeno todo Matsu. Sí! As cousas son como son, eles son 6. Sí, pois sí, as cousas son así. Sí, pois sí, as cousas son así. Se ti prestas atención, logo as vas descubrir. O ritmo do Somatsu, noi oi oi noi oi, xo xo ino xoi, popo ino poi. O ritmo do Somatsu, noi oi oi noi oi, xo xo ino xoi, popo ino poi.